este pozo tapábase de verán solamente. E viñamos, os veciños todos que viñamos a mover, antes de que sabía que tapalo, limpalo. O que era de verán, que tiñamos que a agua escaseaba, viñámoslo tapare. A barandilla esta non era cemento, era pedra, con terróns tapando os buratos, pero estaba moi compacto e a agua non nos soltaba. Tiñas que asegurarte moito de que os terróns da villa quedaran moi ben acuñados, moi ben postos. Hasta pola mañán ou á noite ou cando lle tocara outro de vir. Na man temos traído así postos aquí no brazo, como se fora leña ou algo, con a man puñela así, outra aguantábalo e traíalos para lle meter á villa. Son Carme, teño 65 anos e nacín e vivo na aldea de Pedrouzos. Aquí solíanse bañar moi pouco porque a agua é moi fría, moi fría, aunque estaba estancada. Non era quente, viña de correr desde a meixenda. Dino, non o vivín, que se xuntaban tamén algunha mosiña, algún mosiño, uns bañaban, outros non se bañaban, pero, bueno, eso xa, eu digo polo que me dixeron, polo que oín e que os coitei dos meus vellos, pero non o vivín. Tiña medo cando viña ao muiño, porque era noite e eu nunca quería vir detrás da persona que viña comigo, eu sempre quería ir diante. Se me botaba a man por atrás, adiante, non vía que xa vía eu. Ese era o medo que eu tiña tamén do muiño, cando se iba a tapar o pozo de noite. Cando era noviña, sentábame por aí, e cando non era máis noviña, xa con meus 10 anos, e daí para arriba, xa levaba o meu cestiño de erva, á cabeza hasta a aldea. E despois, cando se fixo un pouquiño máis xa traíamos un carro. E viñámoslo a buscar ao sábado para non traballar ao domingo. E senón, traíamos as vacas e atábamolas aí nunha finca que tiñamos de monte e comían a erva e marchábamos para a casa. E despois tamén xa veu a carretilla e traíamos a carretilla, pero non había quen empuxar, porque arriba e abaixo e abaixo e arriba, e cando chegabas á casa iban morta. Aquí nesto que máis que regábamos era de verán a sequía do millo. Despois regábase todo o prado, prados, despois non máis, pero no millo sí, ou ervellas se tiñas, que non se regaba nin trigo nin deso non. Tapábase máis ben o xogo cando era de verán, porque había pouca agua. Cando era de inverno xa había bastante e non se apañaba. Cando era de verán, pois a que nos tocaba de regar os prados que tiñamos ao longo da canle, tapábamoslle se podíamos os de Vilare, para que nos fora máis para nós, porque os de Vilar ten outro río ás miñas costas, que lle levaba tamén algunha auga. Uns tiñan horas, outros ao mellor tiñan de noite, eu tiña de día, outros tiñan día e noite. Nós tiñamos un día, cada 8 días, un día de noite e outro día de día. E poñíaselle unha pedra e uns terronciños aos lados para que che fora máis a auga polo teu lado. E despois, cando viñan os de Lamas ou os de Vilar ou tal, sacaban o deles e xa iba a auga por onde tiña que ir. Os que eran un pouco máis tapaban o xogo, ou os de Vilar tapaban o noso deles, máis ben os de arriba tapábamos o de baixo. E se te collían, lavabas algo de perrería, pero senón non, pois xa cando viñan eles para regar ca súa, pois xa, eso.